As obras de humanización da travesía de Palmeira en Ribeira, iniciadas hai un ano, levan semanas paradas. A empresa adxudicataria presenta problemas de viabilidade económica que lle impiden continuar coa execución dos traballos, polo que a Consellería de Vivenda e Infraestructuras cederá o contrato a outra firma que se fará cargo do proxecto de xeito inminente. Finalmente, a empresa non pode facerse cargo do que é o remate da infraestrutura, por problemas de viabilidade económica. Polo tanto, tanto no día de onte estivemos coa conselleira de Infraestructuras falando durante todo o día, coa directora da AXI, con María Deza, a quen agradezo o seu compromiso e a súa axilidade neste tema no que se involucraron pola importancia que ten, non só para o Concello de Ribeira, sino tamén para a parroquia de Palmeira, que neste momento está nun dos tramos onde máis veciñanza e negocios tamén afectados se ven. Polo tanto, no día de hoxe xa sabemos que esa obra vai a ser cedida a outra empresa por parte da actual, unha empresa que xa está facendo as súas xestións na notaría para poder coller esa obra e tamén preparando ese contrato coa Xunta de Galicia para poder seguir facendo a infraestrutura. As xestións conxuntas que están a desenvolver a Administración Autonómica e o Concello teñen por obxectivo axilizar o máximo posible o procedemento para a cesión do contrato, de xeito que se poida manter os prazos de execución. Tamén se están preparando os equipos para poñer a punto aos traballadores no momento de que todos os documentos estén firmados e que na maior brevidade se poidan retomar os traballos a cargo da nova empresa. Polo tanto, nos queremos agradecer a celeridade coa que se traballou en poñer solución a este problema e tamén pedir disculpas de algún xeito á veciñanza que isto lle poida causar un problema, pero efectivamente son temas alleos á xestión municipal, un problema de unha empresa privada e que, polo tanto, o que buscamos foi a maior celeridade para poder solucionalo e, de logo, tamén pedir un pouquiño de paciencia para que as obras se poidan retomar, como digo, a maior brevidade. Eu espero que así sexa, estaremos, como estuvemos ata o de agora, vixiantes e vixiando que cada un dos días que pasa sexa o mínimo posible para que se retomen estas obras. Se a actuación non experimenta novas demoras, a travesía debería entrar en servizo este mesmo verán.